O presidente da Deputación presentou a súa proposta do orzamento da institución para 2018, que levará a aprobación do Pleno do vindeiro día 21 de decembro. Ascende a 83,7 millóns de euros, baixando con respecto a 2017 en 1,1 millón de euros, que representan o 1,35% debido sobre todo aos recortes na aportación do Estado. Dos 83,7 millóns de euros, 45,6 millóns son para investimentos, que representan máis do 54,4% do orzamento. 11,3 millóns de euros de fondos propios son para o Plan Único. O noso objetivo é que a dotación económica total do Plan Único para 2018 sexa de cando menos os 20 millóns de euros, como este ano, incluso se poida superar esa cantidade. Por ese motivo, comprometemos a destinar como mínimo os 70% dos remanentes de tesouraría que se xeren durante este ano. As contas provinciais incrementan os investimentos para emprego, a mellora do benestar social e das infraestructuras municipais dos 67 concellos da provincia con cargo o Plan Único. Con este son 11,3 millóns de euros de fondos propios do orzamento da Deputación para o 2018, garantimos nos 67 concellos da provincia uns mínimos de 3 millóns de euros para a xeración de máis de 250 postos de traballo a través do Depoemprego, 1,5 millóns de euros para o servicio a domicilio, a máis de 1.800 lucenses non dependentes, e 4,2 millóns de euros para 67 obras novas coas que mellorar as infraestructuras de dotacións públicas municipais a través do POS. A maiores do mínimo de 3 millóns para o Depoemprego, o orzamento inclúe máis de 6 millóns de euros para xerar postos de traballo directos. Tamén agardamos contribuir á reactivación do mercado laboral, mantendo emprego e impulsando principalmente o sector gandeiro e a todos os profesionais relacionados con el, coa posta en marcha da granxa experimental de leite, a que no 2018 destinaremos 634.000 euros que se engaden aos fondos deste ano, sumando para ele un investimento de 1,3 millóns de euros. Así como a posta en marcha do primeiro centro de recría público de España, de Ganao Vacún. A partida de benestar social súmanse 5 millóns de euros para servizo de teleasistencia gratuita para máis de 1.500 maiores da provincia, residencias de maiores e centros de día. Destes 5 millóns de euros do orzamento de 2018, un total de 2,9 millóns son para os centros de maiores de Becerreá, Folgoso de Caurel, Porto Marín, a Ponte Nova, Guitiriz e a Probra de Bollón. Simultaneamente, continuaremos coas obras de dotación das residencias de Meira, Navia de Suarna e Rivas de Sil. O orzamento do 2018 recolle respecto ás políticas sociais o investimento de 2,5 millóns de euros en educación. 1,6 millóns de euros para a Escola de Imaxe e Son, os 375.000 euros para o Plan de Impulso do Campus de Lugo, os máis de 200.000 euros para a aportación do ROF Codina e a Facultade de Relacións Laborais, así como máis de 312.000 que se aportan a UNED. A mellora das estradas provinciais e municipais destinanse 22,2 millóns de euros cun crédito de 15 millóns e outros 7,2 millóns de fondos propios. 4 millóns destinaránse ao impulso do deporte base, 6 millóns para a cultura e case 1,2 millóns para o Centro de Artesanía e Deseño. No Plan Integral de Turismo investiránse 400.000 euros. Os custos de persoal supoñen o 31% do orzamento do 2018 e os correntes o 16%, baixan un 0,24% con respecto ao ano anterior.